respecto das emendas que presentaron tanto o grupo do Bloque Nacionalista Galego como o PSDG-PSOE. En ambos os dous casos, o plantearíamos sin ningún obstáculo a votación por puntos e, por suposto, si queredes, como en Galega, a parte resolutiva da moción, porque é insustituíble o plantexamento que estamos a facer de peche da planta de gas, tanto coa pretensión de suplencia que postula o señor Méndez, non? Correspondente pois, a transparencia do proceso de autorización administrativa, tamén respecto dese plan que interesa a señora Pintón para estudar un posible uso de unha ubicación alternativa, que creemos sinceramente que o uso alternativo que este fora da planta, do interior da vía de Ferrol e efectivamente que se cumpla toda a legislación vixente que hoxe non se cumple. Non se cumple, ademais, como está sinalando a propia Comisión de Peticións en data 14 de xuño de 2013. O señor Beiras, moi amablemente, me acaba de traducir do inglés que llevou a leer, señor Tellado, que estaba preocupado, o que di literalmente que é o que exixe o Partido Popular que se retire para que efectivamente podan votarlo vostedes. Os membros da Comisión teñen serias dúbidas en col da seguridade e da protección civil efectiva da área na eventualidade dun desastre dada a perigosa natureza desta industria. As autoridades deberían establecer un diáfano equilibrio entre o interese económico e o disfrute efectivo polos residentes ao seu dereito, á seguridade persoal, ao seu benestar e á súa vida privada. Isto é o que di o informe da Comisión de Peticións, que, de logo, non está redactado por Alternativa Galega de Esquerra. No que atinxe o debate que introduciu a señora Pontón, efectivamente, é un problema no que ten que ver coas enerxías públicas, pero efectivamente estamos diante dunha infraestructura absolutamente deficitaria e corrupta. Señor Méndez, a planta ten na actualidade postos directos 40 traballadores e non é argumentario posible, porque estamos en risco todos e todas as que hoxe vivimos na comarca de Ferrolterra. O sabe, señor Fariña, que lle agradezo o tono e o talante, sabe o perfectamente. De feito, os días que hai un excesivo vento na ría de Ferrol, ben sabe el que non poden entrar os gaseiros só porque hai un pouco de vento de máis na nosa ría. E efectivamente, vostede falaba de crise, pero que xustamente en tempos de crise é indefendible que os galegos e as galegas, a través da tarifa deficitaria, estemos a abonar 60 millóns de euros, que é o que nos costa a planta de gas xustamente en tempos de crise. Mellor sería que os adicáramos a esa iniciativa que onto o Partido Socialista defendeu respecto de planos industriais ou mesmo de crecemento de emprego na nosa comarca e noutras, ou por exemplo Megasa, ou por exemplo o sector naval e outros. Desde logo, en tempos de crisis, xustificar 60 millóns de euros para unha planta que di a Comisión Nacional de Enerxía que é deficitaria, desde logo creemos que é absolutamente injusto.